igualdade hoxe non está no centro do discurso político. As mulleres non estamos na grande toma de decisións que permita que fagamos esas transformacións. Dende a Deputación de Pontevedra tiñamos moi claro que a igualdade tiña que ser unha prioridade. Era imprescindible visibilizar as mulleres en todos os eidos, facelas protagonistas. Polo tanto, desenvolvemos moitos proxectos que teñen que ver con eso, con que as mulleres da literatura, as mulleres da música, as mulleres do teatro, as mulleres na universidade, as mulleres na empresa, as mulleres na política, as mulleres en todos os eidos teñan plataformas para poder ter presencia, para poder ter poder e para poder ter capacidade de liderazgo. Temos tamén moi claro que as nosas políticas teñen que chegar a todo o territorio, que non soamente o ámbito urbano e o ámbito de desenvolvemento das políticas de igualdade. Nos temos moitos concellos rurais onde as mulleres sempre foron protagonistas, eso sí, invisibles e silenciadas. Eu son unha muller optimista porque creo que o pesimismo nos impide avanzar, creo que hai que ser optimistas. Vivimos momentos difíciles onde se están confundindo as sendas. Nos temos a nosa axenda, a axenda feminista, a axenda das mulleres, e non imos a permitir que outras axendas impidan que poda avanzar a metade do mundo. O máis fermoso movemento filosófico, político que se creou nunca, que usa a palabra, o coñecemento, que usa a análisis, que usa as propostas para transformar o mundo, nunca houbo nada tan potente como o feminismo.